María, vexo que un libro grande con unhas ilustracións maravillosas de animais. De animais viaxeiros, ademais. Ai, que interesante. Precisamente é un Vamos álbum a dar a volta ao mundo, ilustrado. vamos a dar a volta ao mundo Sí, oi, hai con alguno que o aves. dá, sí. Sí. Non con aves, con todo tipo de animais viaxeiros. Titulas así, viaxeiros, animais extraordinarios. Hai aves, sí, como o carrán ártico, por exemplo, que percorre 19.000 quilómetros. Casi nada. Sí, durante o outono fai acopio aí de comida de grasas insaturadas. E logo, pois, percorre 19.000 quilómetros, pero sabes que non só son aves. Ai, Hai o non. ñu azul, hai o bisonte americano, hai unha sardiña que eu recoñezo que quedei un pouco sorprendida. A sardiña surafricana, mira, cada banco pode medir 15 quilómetros de longitude, 3 quilómetros de ancho, 40 metros de profundidade, e vense desde os satélites. Non sei eu se estes datos son de agora ou Porque son anteriores, porque tal tal como como están os tal, mares. efectivamente, É a pesca, ¿verdad? tal como Dale. espoleamos Non os mares, sabemos non se sei estes eu. bancos siguen sendo tan Efectivamente, si esos numerosos ou datos un son poquinho iguais. Pero máis bueno, en calquer pequenos. caso, Bueno, pero nos está dá unha ben. idea de eso, da capacidade. Además, Hai aves, pero xa ves, tartaruga boba, salmón, hai formiga sí. lexionaria, Oh, volvoretas, hai de todo un pouco. unhas volvoretas moi bonitas. Claro que Volvoreta tamén monarca. é interesante o que decíamos, por diferentes tipos de Sí, animais son todo tipo de animais que que van se polo mundo, desplazan a efectivamente formigas. Claro, todos a teñen a súa moitas distancias. importancia, eh? Cando vemos unha formiga, un inseto, decimos, ah, pero todos teñen un porqué de estar aquí e ademais, tal como se organizan, tamén é Sí, moi sí, sí, sí. importante sabelo. Pois este tipo de libros nos traen datos, eu diría que moi interesantes. Por exemplo, non sabía eu que a formiga raíña, das formigas lexionarias, que podía chegar a vivir 15 anos. Tendo en conta o que viven outro tipo de insectos, Insectos que non? viven moi Ves, poucos, igual parece... Sí, que as por eso volvoretas digo son que... Pero xa ves, cangrexo vermello, cangrexo. imagínate o cangrexo vermello. Ti mira esta ilustración, imagínate ir por aí por un camiño e atoparte Bueno, polo menos, sí, pero Sí, xa avisan, avisan, non? Que son de Australia, pode ser, ou de Nova Zelanda, ou pues, de onde son, só o can. existen as illas de Natal e Cocos, no Océano Índico, o noroeste de Australia. Pretiño de Pois Australia. imagínate Pero ir... paréceme moi interesante a señal de tráfico, Sí, supón que hai que que... Sí, que teñen por aí hai... Sí. prioridades os cangrexos. Pois, mira, moi interesante, porque nos achega a eses animais que recorren Que recorren moito camiño ao longo moito das súas camiño, vidas, verdad? sí, ao longo da súa vida e nas etapas, Sí, do determinadas ano. do ano, Porque sí. moitos deles van nunha época Sí, para un e en concreto, volven esos e 19.000 retornan. quilómetros que recorría o carrán ártico é porque no outono come e despois viaxa e logo, ao chegar ao outono austral, ven de volta, o sea que Anda dun lado para pasan outro, efectivamente. viaxando e tal. Bueno, pois, para que idades, María? Para que idades? Para todas. Para todas as idades, Digo incluídas para ti todos e eu. porque a mí me gustou moito. Non, non, a Entón, min tamén. pero tamén o levan para rapaces que lle gusten os animais porque é interesante todos esos Bueno, creo datos e que aparte ten unha si a ilustración todos, moi eu creo que a bonita. todos os rapaces lle gustan os animais e máis, si non os coñecen, non? Animais que non temos Sí, que non preto teñen efectivamente. e que só podemos ver a través bueno, por internet ou a través da televisión. Pois vamos a recomendar entón viaxeiros, animais extraordinarios, desde logo, que poden encontrar aquí animais non raros, pero si singulares. Interesantes ou singulares, sí. Moi singulares, non o perdan.